Con motivo do Día Internacional Europeo das Persoas con Discapacidade, que cada ano se celebra o 3 de decembro, no correspondente ao ano 2024, o Movemento Social da Discapacidade, agrupado de maneira unitaria alrededor do Comité Español de Representantes de Persoas con Discapacidade, CERMI, e da Fundación CERMI Mujeres, fai público o seguinte manifesto: o ben social básico da vivenda, base dun hábitat inclusivo, non é un asunto menor para as persoas con discapacidade e as súas familias. Para o seu sector social representativo é, hoxe, por dereito propio, un asunto de máxima relevancia, que o será aínda máis nun futuro inmediato. A vivenda é o soporte vital da autonomía e independencia das persoas con discapacidade. Constitúe o campamento base dende o que partir para conquistar outras metas, entendidas como bens imprescindibles para a súa plena participación comunitaria e inclusión social. A vivenda é o tronco necesario do que deben xurdir ramificacións en todas as esferas vitais da persona con discapacidade. Toda persoa con discapacidade ten dereito a vivir nun domicilio libremente elixido, cos apoios que precise, pertencendo e participando na súa comunidade. Para que este dereito sexa efectivo, reclamamos que a vivenda, como ben básico, cumpra tres características: que sexa accesible, que sexa alcanzable, que sexa inclusiva. A vivenda accesible, a accesibilidade é unha condición esencial para que o dereito a unha vivenda digna e axeitada sexa efectivo para as persoas con discapacidade. A Constitución Española, no artigo 47, establece o dereito a unha vivenda que debe ser digna e axeitada, o que incluye a accesibilidade universal. O novo artigo 49 deste mesmo texto reforza esta obriga ao declarar o dereito das persoas con discapacidade a contornas universalmente accesibles. O noso país sofre un acusado déficit de accesibilidade no parque de vivendas. Case o 70% non reúnen condicións de accesibilidade para persoas con discapacidade e maiores. Para que unha vivenda sexa accesible, deben terse en conta estes tres eixos: as medidas de accesibilidade universal, propiamente ditas, arquitectónicas, sensoriais, auditivas e visuais para a comunicación e cognitivas. 2. O deseño para todas as persoas, a realización de adecuacións e axustes razoables para as contornas preexistentes que os fagan accesibles. Para avanzar no obxectivo irrenunciable da accesibilidade á vivenda, o movemento CERMI propón o seguinte programa de acción: reforma inmediata da Lei de Propiedade Horizontal, para impoñer como obrigatorias para as comunidades de propietarios as obras e actuacións de accesibilidade sin límites nin restriccións. Incorporar a accesibilidade como condición de todos os plans públicos de rehabilitación e a adecuación de vivendas e contornas urbanas. Incluir de oficio a información sobre as condicións de accesibilidade universal na ficha do edificio existente no rexistro da propiedade e nos soportes administrativos de edificación. Creación por lei dun Fondo Estatal de Promoción de Accesibilidade Universal, dotado con 1,5% dos orzamentos dos ministerios inversores, destinado a actuacións de accesibilidade no parque de vivendas. Establecer polos poderes públicos unha oferta viva, actualizada, transparente e suficiente de vivendas accesibles. Garantir o cumprimento efectivo das disposicións legais estatais e autonómicas de reserva de vivenda protexida para persoas con discapacidade. Artigo 32 da Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade e da súa inclusión social. Reserva do 4%. Modificar a regulación do Fondo Raíña Leticia para ampliálo e permitir dedicar
parte dos seus recursos a accións de accesibilidade no parque de vivendas. Vivenda alcanzable. As barreiras ao ben básico da vivenda non son só materiais, senón tamén económicas, xa que as persoas con discapacidade e as súas familias son xeralmente máis pobres e soportan maior exclusión que aquelas sen discapacidade. É necesario atallar con decisión a pobreza habitacional das persoas con discapacidade, especialmente das mulleres que padecen maior privación material e están máis expostas á exclusión socioeconómica. Para avanzar no obxectivo dunha vivenda alcanzable, o movemento CERMI propón declarar oficialmente a preferencia absoluta das persoas con discapacidade e as súas familias nas políticas e programas públicos de vivenda que terán trato de grupo prioritario. Crear novas prestacións públicas para persoas con discapacidade en materia de vivenda, como axudas para realizar tránsitos habitacionais inclusivos, facilitando a desinstitucionalización, regular unha fiscalidade proactiva que minimice o esforzo económico na adquisición, mantemento, rehabilitación ou transmisión da vivenda. Favorecer as entidades non lucrativas como xestoras sociais de vivendas dispoñibles para persoas con discapacidade. Vivenda inclusiva. As persoas con discapacidade precisan novas formas de habitabilidade e convivencia inclusivas, innovadoras e orientadas á vida independiente en comunidade. Para avanzar neste obxectivo, o movemento CERMI propón regular normativamente fórmulas habitacionales dispoñibles de vivenda, combinando políticas sociais e de vivenda que preveñan a institucionalización. Protexer as persoas con discapacidade fronte á perda de vivenda, desafiuzamentos, impagos, etc. Deseñar políticas públicas de vivenda con enfoque de xénero, favorecendo ás mulleres con discapacidade, especialmente as máis vulnerables. Asegurar o acceso á vivenda para a xuventude con discapacidade, con dereito a elexir onde e como vivir, cos apoios precisos. Responder ás necesidades de vivenda das persoas con discapacidade en situacións de emerxencia ou catástrofe. A vivenda, como base dun hábitat inclusivo, é un tema crucial na axenda política das persoas con discapacidade.